por ver, quería controlar. Moi agradecidos por que tedes aquí todos hoxe. Moitas gracias. Tendes camisetas aí para vender, para comprar. Así que si queredes, podes aportarvos, axudamos a nós, mandamos unha camisetilla. Para o próximo, é verdad, próximo viernes tocamos no Cinermas, en Bertomiráns. Festa. Que fantástica esta fiesta. Moitas gracias. Feliz carnaval.